Empezamos a traballar con este tipo de negocio fundamentalmente para desarrollar e dar a conocer fora da nosa región de Galicia a nosa gastronomía. Entonces, que mellor pensamos que aparte de levar a gastronomía a diferentes puntos de toda España, pues dar un pouco a conocer tamén a cultura, dar a conocer un pouco como se recreaban as casas antiguamente, como se facían as casas de pedra, que ahora están volvendo outra vez a ter un auge bastante importante. Entonces, pues de aí que fixemos esta representación, levamos esta decoración dunha casa galega en cartón pedra, imitando pues, o que sería unha casa antigua de pedra, como as que había e hai todavía nas aldeas de Galicia. Este negocio que nos estamos desarrollando con nombre de a Casa da Sidra, la Casa de la Sidra en castellano, traballamos fundamentalmente, o noso produto estrella é pues, a sidra natural, como podemos ver aquí. A sidra natural é un produto que se elabora única e exclusivamente con manzá ecológica cultivada en Galicia. Podemos presumir de que temos un produto totalmente autóctono que non leva ningunha mezcla, ningunha variante de ningún produto que poda provir do exterior. É manzana ecológica cultivada en Galicia, sin insecticidas, totalmente de forma artesanal. A sidra elabórase única e exclusivamente, como decía, con mazá que vai pisada, triturada nos lagares. Esa mazá, despois de pisarse, fermenta, hai que tela en reposo unhas cuantas semanas, uns cuantos meses, despois xa pasa a ser embotellada, e unha vez que está embotellada hai que mantela pois como uns 6-7 meses aproximadamente en reposo. A partir de aí xa se pode empezar a consumir. E é moi importante, este produto debe de ser consumido dentro do mesmo ano de elaboración. A sidra non debe de manterse en reserva como un viño, ten que ser consumida dentro do mesmo ano de elaboración. Despois da sidra natural tamén hai unha variante que se chama sidra dulce. A sidra dulce non é necesario escanciala, ese produto xa é elaborado, leva azúcares, sírvese moi fría, ao contrario da sidra natural. A sidra natural debe de consumirse fresca, pero non fría. A sidra natural hai que escanciala, como ben estamos facendo agora, para que se oxigene, para que colla esa espumilla que se viu no vaso cando se escanciou, e inmediatamente despois de ser escanciada debe de beberse de golpe ou de penalte, como decimos en Galicia, para que non volva a reposar, para que non se quede morta, como decimos nós.